Pois eu teño que facer unha valoración moi positiva, foi, diremos que un día histórico para o Partido Provincial de Lugo, para o Partido Popular, e que este éxito importantísimo que se acadou tanto en organización como en participación débese en gran medida pois a actitud e a participación do presidente provincial. José Manuel Barreiro tuvo unha actitude ao convocar este congreso local importante e, lóxicamente, este éxito débese, como digo, en gran medida a él. Por outra parte, eu pois, teño que estar agradecido de alguna maneira tamén a esa participación e ese gran apoio que tuven, que diría que salvo 6 votos en blanco, o resto foi todo a favor, o cual é moi positivo, moi importante, non? Pois como anunciei, indiquei no que o congreso local hai que empezar a traballar polos barrios, levando a nosa idea e o noso proxecto de cidade e de concello, levando hacia a xente. Non podemos esperar que a xente veña a nós, senón que temos que ir nosotros a buscar o que é a xente, a falar con eles, a saber exactamente o que queiran e que todo o mundo poida participar neste proxecto. É traballar, traballar e traballar. Iso é, eu creo que o éxito e a maneira de conquerir as cousas, non? Efectivamente, o objetivo meu é incorporar a moita xente nova sin prescindir absolutamente de naide. É dicir, hai que pensar que hai unha estrutura importante no partido, esta estrutura está totalmente integrada dentro da dirección do comité local e a partir de aí hai que ir metendo xente nova para que facer de alguna maneira que haxa xente para distintos cargos posteriormente. É dicir, hai que buscar un recorrido da xente, non? Non podemos manternos sempre estancados co mesmo tipo de xente. Eu, desde logo, estou moi satisfeito de moitas das incorporacións que conseguimos, porque iso pode nos dar posibilidades de continuidade e de éxitos futuros, non? Non é fácil desplazar a Orozco, é dicir, hai que contar, somos conscientes do alcalde que temos enfrente, pero tamén somos conscientes de que Orozco ten o ciclo, eu diría que esgotado, non? E, polo tanto, con traballo e con ilusión, como dicía o lema do noso congreso, con ilusión por Lugo, estamos convencidos de que vamos a mobilizar suficientemente aos cidadáns lucenses para poder recuperar a alcaldía de Lugo e tamén para axudar a recuperar a Diputación Provincial. Están proxectos esgotados, Lugo necesita, desde logo, un cambio, necesita volver a recuperar a ilusión que o Partido Popular estamos convencidos de que podemos dar. Estamos a falar 10 anos despois de goberno de Orozco, de goberno socialista, estamos a seguir falando dos mesmos proxectos que se falaba desde o último goberno do Partido Popular do ano 99. Seguimos falando do auditorio, seguimos falando do Hospital de Lugo, seguimos falando do Plan Paradai, Polígono das Gándaras, etc. etc. É hora de rematar ese tipo de actuacións e é hora de empezar a soñar con proxectos novos. É dicir, desgraciadamente, co señor Orozco foi incapaz de aportar proxectos novos para Lugo, e máis, foi incapaz de rematar os que quedaban proxectados e incluso moitos deles con financiación posta sobre a mesa. É unha realidade que o presidente da Xunta dixo que iba a apoiar e que era unha prioridade de Lugo e que está cumplindo con esa promesa. Día a día vemos nas distintas actuacións que se fan hacia Lugo, nos presupostos da Xunta se ven claramente que se contou con Lugo, se ve en que o remate do hospital novo e a posta en marcha é unha realidade dentro de moi pouco, afortunadamente, e tamén co Polígono das Gándaras, que pronto, na primavera, esperamos ter xa con parcelas a disponibilidade da xente que poida empezar a facer ali as súas instalacións, e como non, co Plan Impulsa, que eu diría que despois de 4 anos de sequía é a primeira boa nova que tuvo Lugo, porque despois, como digo, de 4 anos de bipartito, onde nos tuveron unha sequía total e absoluta, hai, de alguna maneira, o presidente da Xunta co Plan Impulsa danos a posibilidade aos lucenses de poder conquerir o que queremos. É dicir, o Plan Impulsa ten unhas posibilidades impresionantes e tan solo neste momento depende da intervención e da actuación que teñamos os lucenses para poder pois optar a esos fondos que están aí en función das solicitudes que haxa, non? Bueno, virtudes non é fácil encontrar nun adversario político como Orozco desde o meu punto de vista. Eu diría que é un gran vendedor. Desde un punto de vista político pode ser un punto fuerte deste home, que é un gran vendedor e capaz incluso de vender os proxectos, como decía antes, que corresponden a outros
a outros partidos políticos ou outros adversarios políticos e tamén é capaz de vender incluso o que non fai, non? E así se mantén durante moitos anos. Quizás tamén a súa cercanía ou a ciudadanía que é capaz de abrazar, como se suele decir por Lugo, é capaz de abrazar as farolas se fai falta. Defectos, eu creo que tendo as caras, claramente, ou polo menos, é dicir, dá unha cara por diante e hai outra por detrás que é moi diferente. No fondo, Orozco eu diría que é unha persona que non, de alguna maneira, non responde ao obxectivo ou que el promete, ni moito menos. É incapaz de cumplir as súas promesas, o que pensa exclusivamente en manterse no sillón e creo que non cumple co prometido, ni moito menos, e quebrou quizás a ilusión e as esperanzas de moitos lucenses que se puxeron no seu día, porque cando hai un cambio de goberno sempre se pon unha esperanza en un cambio. Lugo empezara con unha ilusión co último goberno do Partido Popular e desde logo destrozou a ilusión dos lucenses e creo que hai que volver a recuperarla. Eu creo que é un dos grandes defectos de Orozco que non conseguiu levar adiante os proxectos que había en marcha nin conseguiu cerralos, non? Eu creo que é unha actividade que se pode compaxinar perfectamente. Creo que gana o voceiro como parlamentario, por unha parte é unha experiencia importante, por outra é unha maneira de levar a voz de Lugo hacia Santiago, é dicir, levar a voz dos lucenses ao Parlamento e tamén viceversa, traer información e documentación desde o Parlamento para poñela en beneficio de todos os lucenses. Creo que é unha actividade, como digo, perfectamente complementaria e desde logo non hai problema ningún. Hai que pensar que se está na oposición, non é o mismo que gobernando, donde posiblemente requiera xa unha atención e unha dedicación moito máis intensa, pero en este caso eu creo que se complementa perfectamente, non? Un dos obxectivos claros que nos marcamos desde o Comité Local do PP de Lugo, así como desde o Concello, desde a portavocía do Concello de Lugo, é a recuperación da alcaldía e tamén o de traballar codo con codo co partido a nivel provincial para recuperar a Diputación. É un dos objetivos fundamentales que nos temos a corto plazo desde o partido. Estamos convencidos de que desde Lugo vamos a axudar a recuperar a Diputación e tamén de que vamos a recuperar o Concello de Lugo. Creo que nos esperan no Partido Popular de Lugo un futuro moi prometedor. Estamos moi unidos, somos un partido forte, estamos convencidos de lograr os éxitos a corto plazo.